Benito e Xosé iniciaron o primeiro día de pesca animados. Comezou a temporada e a xornada dominical prometía, aínda que os comezos foron tímidos. Probaron no Río Grande de Rodeiro e logo acabaron no Camba. Bueno, pois pasou o primeiro día, houve que madrugar, pero bueno, non estuvo moi mal. Non estuvo moi mal, eso que a mañá había niebla. Pero bueno, houve días peores o ano pasado. Con todo, a poucas horas de rematar o día, a Benito quedábanlle dúas troitas para completar o cupo. Levo oito, o sea que faltan dúas para o cupo. Logo se caen dúas horas da tarde e a retirar. Xosé proba sorte tamén, aínda que para él o día non é máis propicio para que piquen. Pois podo ser mellor do que é. Pican mal. Ante todo, paciencia, que é a base de todo pescador e probar sorte. Río arriba, un afeccionado á pesca pode camiñar cada xornada entre 7 e 8 kilómetros como mínimo para dar co recuncho adecuado. Deporte, ilusión e, sobre todo, contacto coa natureza.